Tío, será entrevistado Diego Fanarco, alcalde de Verín, a propósito do orzamento do ano 2022, que está xa, pois, a piques de... Está rematado, está o borrador feito, nunhos días celebrarse o pleno, alcalde, bons días. Moi bons días a todos. Está xa, as contas son fáciles de votar, non? Sí, as contas son, como se dice, isto o que hai, non? Está o borrador presentado tanto en intervención como en algún grupo máis. Teremos os informes en 10 días ou así, e antes, confío en que antes de que empece o carnaval, pois xa que este exposto ao público, ou terminar o carnaval unha semana ou dúas, pois que sea xa prácticamente operativo. Que destacaría o alcalde dese presuposto con respecto do último ano? Vamos a ver, xa teño dito en intervencións anteriores, vamos a centrar unha cantidade de diñeiro importante en resolver o problema do saneamento en dúas fases, unha xa se fai neste presupuesto e outra nunha modificación que se fará un poquinho máis adiante, si esta sale ben, non? E despois tamén hai outra acción bastante importante que é nos núcleos de población, unha primeira fase en pois, que serían Pazos, Villamayor, Ábedes e algún máis, xa levarían unha cantidad importante para repoñer o que todas as vías principales que están bastante deterioradas. Sería soterrar os cables e pavimentar de novo o que serían as calles principales hasta onde nos chega o diñeiro nunha primeira fase, pois seguiremos outros anos hasta completalo perfectamente. Son as dúas cousas máis señalables. Tamén hai unha partida importante pa jardinería, porque vamos a completar o que é o jardinamiento con parques infantiles e todo en Fontenova para generar un novo espacio de lecer pois nenos e para personas maiores que está tendo bastante éxito, pois sencillamente adecualo. E tamén no Prado da Perguiza, pois que tamén vai levar unha pequena remodelación para tamén ter un campo de para que xoquen os rapaces e tamén un parque infantil e poder utilizarlo xa directamente a diario e non utilizarlo só como cando hai unha festa, non? Pois é unha propiedade pública que hai que rentabilizar de alguma maneira. De feito, ahora no carnaval o que son as atraccións vanse poñer no propio aparcamiento que están agora e xa non se colocan nin na Alameda nin na plaza, nada disso, todo vai estar despejado. Será, si Dios quer, no futuro siempre será aí. Bueno, vai haber atraccións, ainda que non teamos orquestras, vai haber carnaval. Vai haber carnaval, bueno. Vai haber atraccións, vai haber charangas, o sea que vai haber música, que non vai faltar, e creo que ganar de divertirse a xente tampouco lle vai a faltar. É unha festa que se organiza sola. Exacto. Cada un leva del. Con catro farrapos, como decía un Tebarreira na presentación do cartel, por exacto. Certo. Muy, muy bonito. Rúa Montemayor, alcalde, estás rematando a primeira fase das obras. Sí, había que cambiar ese pavimento porque estaba moi deteriorado. Sigue habendo por alguna parte unha dúda de que eso non é unha calle pública, que é unha calle privada. De eso está clarísimo que é unha calle privada. Os propietarios cederon a calle do Ayuntamiento cando pediron a licencia de ocupación do edificio e así figura no expediente municipal. Vamos a darlle unha imagen un pouco distinta. Primeiro que fixemos foi arreglar o pavimento, poñelo prácticamente todo igual. Agora seguiremos arreglando un pouco o saneamento hasta aquí, hasta o centro, para que non haxa problemas de cando chova, pois que haxa pois, pozas e cosas desas. Quería tamén arreglar a barandilla da rampa do garaxe, porque temos aí un paso de un 20 escaso que xa pon a silla de rodas de unha persona é complicado, vamos a poñela de outra maneira. E despois de cara a primavera, pois todos os testoldos negros de Estrella Galicia van a desaparecer e vamos a intentar poñer un continuo, unha coberta continua, pois que de sombra e frescor, e unha imagen decente sin ser que se dice comercial de todo, non? Falaremos cos propietarios e cos usuarios, pero creo que as tres ou cuatro ideas que lle vamos a presentar que van a ser do agrado deles. É dicir, que no seu día o propietario solicitou, teño aquí o documento, que se acepte a cesión da rúa Montemayor e Ladairo, que claro, se incorporen o patrimonio dominio de dominio público. Esa é unha condición da licencia do edificio. Desde cando son estas rúas son de dominio público, son públicas, en definitiva. Vamos a ver.
Este é un procedimento urbanístico onde tú pides unha licencia e esa licencia das eche con unha condición. Entón, se tú queres que un bar que ten que ter acceso á vía pública que este funcionando, pois a vía ten que ser pública. Entón, xa non solo eso, cando se deu a licencia, deuselle con esa condición e cumpliuna. Entón, cumpliuna entregando. Que pasou naquele momento? Cando se foi a recepcionar, había uns problemas técnicos de unha arqueta ou non sei que, que agora están resoltos. Bueno, pois xa está, non pasa nada. Perfecto. Bueno, despois do entroido completase o que é a mellora da Rúa Montemayor. Rúa de Vence, Rúa Diputación, Camiño dos Coutos, Berín, patas ahora arriba en distintas zonas. Sí, estamos empezando non, que xa empezamos era cando tapamos o canal de San Lázaro, pois a primeira fase que fixo a Diputación, agora nos vamos a seguir hasta o que sería un tronque da Nova Ponte. Entón, están xa facendo as aceras dun lado e do outro, tal como poñía o proxecto. E aí sí que vamos a pedir ya ahora a Diputación que nos ceda ese tramo de carretera que é titularidade dela. Na Avenida de Portugal, pois é o que estamos facendo, seguiremos hasta baixo, o que o expediente da rotonda, pois ahora está en exposición ao público, e confío en que se, nada, un par de meses ou tres, pois que este todo solucionado e que tamén o facamos. Outra zona que é importante, pois é o cruce de Sousas, xa está marcado o lunes, empezarán por o lado dereito, por o lado izquierdo xa chegamos a Buenos Aires, e cando teñamos os dous lados terminamos, remataremos o cruce, porque requiere unha certa precisión e facelo bastante rápido para que non generar problemas de tráfico. Síguese tamén por detrás do Colegio das Monxas, como hai un pouco estaba falando a directora, bueno, pois vamos a completar a outra acera, a acera de izquierda xa fixemos, vamos a completar a outra, e bueno, o que estamos facendo habitualmente, seguindo na línea que dixemos de generar nas vías principales pois unha nova imagen para a nosa cidade. Hai que humanizar o povo. E os fondos Next Generation van a axudar a resolver os problemas de inundacións que ten Berín? Bueno, ahora hai unha orden para presentar proxectos para resolver problemas de inundacións en zonas urbanas con medios naturales. Entonces vamos a ir a presentar dous proxectos a esa línea. Un proxecto é un camiño que xa falamos que vai desde a Perguiza hasta Queirugás, pasando pola Fonte do Sapo, que sería o lado sur do regueiro novo, que é o río de Queirugás. Ese regueiro, cando hai unha inundación, desbordase arriba, xa na Rasela, empeza a vir por o que sería a calle Rosalía de Castro, a carretera de la Zafai de Tapón. Entón, vamos a intentar manteñelo, conteñer con ese camiño o que sería unha posible inundación nun futuro. E a segunda parte, aquí en San Lázaro, na playita, donde vamos a humanizar todo o malecón, que todo o mundo ve que está destrozado que o pavimento, entón poñer un pavimento novo deste lado, e do outro lado pois vai un diseño completamente diferente. Aquel muro amarillo desaparece, hai unha calle nova que vai desde a playita á carretera de Vences, que xa está incluída no PEPRI, e vamos a proteger o que sería a zona habitada con esa calle, precisamente. Tamén na playita diseñala de outra maneira. Xa iremos enseñando que son os planos destas cousas. Pero ao final de mes presentaremoslo aos fondos New Generation, que neste caso pues, ten unha axuda entre 500.000 e 4 millóns. Non vamos a chegar a todo, pero bueno, si unha cantidad importante vamos a solicitar e despois veremos a ver o que nos dan. Según o que nos den, pois ejecutaremos. A idea é clara, toda a inundación prodúcese en principio porque a ponte ten unha capacidade, e a segunda ponte de Pazos tamén ten outra capacidade limitada que reteñen aí moito auga. Pois o que aquí queremos facer con isto é proteger as construccións, proteger as propiedades privadas e tamén deixarlle zona de espera auga un pouco máis amplia da que ten agora para que a ponte poda desaguar con un pouco de tranquilidade sin chegar ao límite de ver que este cuberta a que chega a pasar auga por encima. E, por certo, a ponte, no proxecto que temos agora xa na Maus, tamén hai que quitarlle todas esas beirarrúas que están feitas un desastre, esperamos facelo ao largo deste ano.
Pois Gerardo Seone, alcalde de Verín, que gracias por estar en directo repasando todos estos temas de actualidade do noso concello, así que ata unha próxima ocasión, que será a semana que ven. Gracias e moi bons días. Moi bons días a todos.